que mirade na casa con quen estamos hoxe aquí no termómetro co gran Maximino. Que tal vos días? Que alegría terte aquí no termómetro, que gusto. Bueno, é un traballo máis a facer. Trouxeches aquí, vamos, un arsenal de cousiñas para ensinarnos. A produción de alimentos vende moi atrás, entonces a xente, cando tiña que producir alimentos, usaba a ferramenta que tiña a man. Tal como ese galleto, que se usou anos atrás porque non habría ferro, non habría nada, entonces isto usábano para mover cousas. Isto que era? Para palla? Para que se empregaba? Para palla, cando fabas, erva seca, todo isto se movía con isto. Entonces, despois deso... Bueno, aquí temos o sacho. Despois desto... É que me dis deste sacho, Maximino, que isto pesa moitísimo. Bueno, pero... Isto a xente, dicíamos antes, claro, que exercicio facían e que mover isto, isto pesa unha barbaridade, Maximino. A xente do campo antes comía mellor que agora. Non, comía ben e bebía, por tanto, isto... Este é un sacho... Vamos, tela. Este é un sacho que está afilado por aquí, por esta cara, que incluso non se usaba para a agricultura, senón para limpiar no monte, cortar a erva, cortar con el todas estas cousiñas. É un sacho que é plano, que é un sacho que se usou para cavar no monte. Nadie sabe o que é cavar no monte. E antes contabasme algo moi chulo, Maximino, este tamaño que tiña aquí, este é unha fouce? Este é unha guadaña. Este é unha guadaña. É que isto tiñas ti para cando eras máis pequeno, non? Vamos a ver, eu aprendín a usar a guadaña antes que o bolígrafo. De feito, cando eu era neno non había bolígrafos, pero eu de neno sí aprendín a usar a guadaña. E de veras a guadaña non a podía coller por aquí porque non chegaba, non había altura. Entonces, collíamola por aquí e facíamos isto, pero agarrando a guadaña por aquí. Outro tema da guadaña que aprendemos os nenos, e os non xa tan nenos, é que a guadaña hai que afiala. E hai que afiala con xeito. A guadaña ten un xeito, entón o xeito de afiala é coller a guadaña así e facer isto. Isto é afiar a guadaña. E cada vez que se usaba, non? Ou como? Non, a pedra había que levala no peto. A pedra, isto chamase a pedra, isto é a guadaña. A pedra había que levala no peto, generalmente levábase nun cacharriño, que se era un corno dunha vaca, cheo de agua, para que botara un pouco de agua, pero xa se levaba coa guadaña. O guadañeiro levaba colgado a cinto a pedra. Por se lle facía falta. Bueno. Antes da guadaña, pois temos aquí unha remesa de fouciños. De fouces. Este fouciño usouse, este primeiro, máis lixeiro, para apañar a erva e o trigo tamén. Houve moita xente que sembraba trigo e chegaba na man. Entón, isto, pois doulle a vida a moita xente, incluso que de aquí, de Galicia, foi a Castilla a segar trigo. Este outro fouciño, chamase un gabilo, este úsase para rozar no monte, nas silvas. Hoxe as silvas hai outras cosas para cortalas, pero antiguamente as silvas, os toxos, había que cortalos con isto. Entón, este era un gabilo con mango largo, para que os toxos estaban aquí ou as silvas que non nos tuéramos que meter a man ali, o sea que non nos rozara, por eso tiña un mango máis largo. Bueno, que máis cousiñas trouxeches por aquí? Isto tamén usábase para cortar as ramas, un podón. Isto como se lle chama? Isto é un podón. Un podón. Para usala, cortar as ramas dos árboles, un pouco estaba cerca. Isto que vemos aquí, pois, isto conocémolo todos. Isto non é, isto é unha machada, que non serviría de moito, pero bueno, que vale para cortar un lacón, vale, polo medio, calquera cousa. Bueno, e de aquí, estas cousiñas modernas que trouxeches por aquí... De aquí fómonos, hoxe mismo, mira, hai algo moi moderno aquí, que é un sacho, que se usa na horta, que ten dúas funcións. Por aquí cavamos, e por aquí, pois, alisamos ou quitamos as ervas. Desbrozamos. Entón, todo isto que ves aquí ten unha cousa que isto non habría antes, seguramente, será máis moderno. O de antes era o lijón, que era isto. Isto chamase un lijón, Isto tamén se usa para cavar. Isto tamén pesa. Pero que diferencia hai entre este e este? Vamos a ver, se nós cavamos nunha terra, temos que usar isto porque ten un pico e entra. Cavamos e tiramos. Se usamos aquel, pois non entraría na terra. Vale. Entón, hai ese lijón, chamase o lijón, e hai algo que este afilado, porque claro, con isto, se nós damos unha cavada, pois entramos con el. Se damos co plano, non, o plano era para outra cousa. Claro, bueno. Entón, a vida foi modernizándose hasta o momento que, por exemplo, este é un rastrillo de hoxe, de todo o mundo,
que é un rastrillo. Este rastrillo, pois... E chámame a atención, Maximino, eso vermello que é? Isto, vámonos, coña. Ese artiluxio? Vamos a ver. Cuidado ca mesa, Maximino, que isto... Non cae. Isto que vedes aquí é un plantador. Un plantador. Nos metemos un eucalipto aquí dentro, e metémoslo no suelo, abrimos isto e queda plantado. É un plantador para plantar lechugas, tomates, todo tipo de hortalizas, pero tamén para plantar árbores no forestal. É algo que bueno, hai moita xente iluminada que non lle para a cabeza. Isto é moderno, Maximino. E imos por aquí, Maximino, para ver isto que antes comentábamos que, claro, que agora mesmo isto é unha peza de museo. Esta sachadora, non? Cando eu era un neno, isto era o que se usaba para sachar o millo, vale? Claro. Non se podía sulfatar, que non había sulfato, entonces pasábase isto e deixábamos o millo sachado. Isto leva unha vaca, unha cadea que vai tirando diante, ou dúas vacas. Normalmente usabase sempre unha vaca sola, porque dúas pisaban moito millo, entonces unha pisaba menos. Entón, isto metíase polo surco do millo e íbamos traballando con ela. É unha cousa moi antigua, antigua... de hai 70 anos, 60-70 anos. Eu lembro, a miña aldea fai 20-25 anos, que empregaban isto. Hoxe úsanse para museo, para telos ali de recreo. Claro, porque de isto pasamos a... Isto é unha Bertolina, non? É un Bertolini, sí. É un motocultor Bertolini. Motocultor. Bueno, que isto xa... É un aparato que leva unha fresa detrás, que vai movendo a terra, igual que isto que iba tirado, isto avanza el solo, polo tanto xa melloramos moitísimo. Isto tamén pode levar unha segadora. Tamén se usaba para segar, porque este manillar é reversible, se pon o reverse e aquí se pon unha barra de sega. Entón, este é o de hoxe, xa non tan de hoxe, porque hoxe xa empezamos a ter as máquinas con batería, nada de gasolina, nin gasoil, nin... Non, totalmente. É que isto, claro, isto que nos estás ensinando, Maximino, ao final foi un pouco un punto de inflexión, non? Para a vida no campo, que a fixo moito menos dura, non? Claro, isto foi o relevo desto para isto. Sí, totalmente. Ahora, de aquí para arriba, non sabemos onde chegaremos, pero hai cosas moi relevantes. Dende logo. Pois, Maximino, sabes onde nos imos a ir? No, pero vamos a enseñar outra máquina. Sí, é que me teño que ir a Sarreaus, Maximino. Sí, pero mira, o último xa, este xa é o último relevo. Ai, a ver, isto, sí, nos contas iso... Pois temos unha desbrozadora que leva unha batería aquí, e que xa non usa nin gasolina nin gasoil. Fijadvos onde fomos dar co relevo. Isto é unha máquina que pode funcionar sin gasolina nin gasoil, aí está. O sea, autónoma, claro. É autónoma. Polo tanto, eu estou moi contento porque con os meus 75 anos a vida avanzou moito. E quero que siga avanzando, e vai seguir avanzando. E nós queremos que veñas outro día o termómetro con terros máis cousiñas. Pero que agora, non, pero que mira, porque imos a irnos ata Sarreaus, Maximino, onde a que liou aí cos veciños a nosa querida Rocío Padín, porque ali que fixeron, pois facerlle un